Bo día, moitas grazas a todas e a todos por estaros aquí. Representantes de concellos da provincia, Xeneral, Xefe da Brilat, asociacións e colectivos, persoas todas que queredes a nosa lingua. Fina, Malores, grazas por acompañarnos hoxe nesta homenaxe. A nosa festividade da cultura galega cumpre neste 2023 60 anos dende que foi creada por Francisco Fernández del Riego. Un home que, como dicimos no lema da nosa campaña deste ano, exerceu durante toda a súa vida unha incansable militancia pola lingua. Del Riego foi unha das personalidades de referencia na historia do galeguismo e da cultura galega do século XX. Nos, hoxe, debemos agradecerlle todo o que fixo pola lingua e polo país de un xeito optimista e inconformista, vivindo nunha época na que ter determinadas ideas era arriscar a vida. Tocoulle vivir entre persoas e en tempos escuros. Viviu durante toda a súa vida momentos complexos pola súa ideoloxía. Tivo que agocharse e deixar de usar o seu apelido para poder exercer a súa actividade académica, para a cal estaba inhabilitado polo réxime. Ficou dúas veces no cárcere, unha delas aquí en Pontevedra, no cárcere xa desaparecido da Parda. Mas non deixou que o medo se impusera na súa vida. Non entendía estar no mundo sen deixar de ser galego, e estaba atento a todo o que implicase avance e progreso para o noso país, que teimou por facer máis culto e máis libre. Buscou maneiras para sair adiante e estivo en casi todas as iniciativas culturais da posguerra, case como un home orquestra, como di o seu biógrafo Manuel Román. Home de acción e persoa pragmática, foi considerado por moitas o ministro de Exteriores do galeguismo, mantendo unha intensa relación para facer máis frutífera a cooperación entre unha e outra banda do océano. De feito, desempeñou un papel clave na vinculación entre o universo do exilio e a Galicia do interior. O seu compromiso co país, coa cultura e coa lingua non esmoreceu nunca. Por iso eso, hoxe, é máis que de recibo estar aquí rendíndolle homenaxe ao que, como di Malores, Villanueva, foi un loitador pola idea de Galicia. Con ela saberemos máis de Don Paco. Pero tamén queremos achegarnos a súa vida na versión máis íntima, máis persoal, neste caso máis gastronómica. Por iso, despois desta palestra de Malores, gozaremos no seu nome dunha boa papadela. Otero Pedrallo chamáballe pontífice do manxar escolleito. E nós, dende logo, queremos aprender del e saborear os bos peixes das nosas augas ben cociñadas grazas a Rubén González, que se atreveu a facer unha minuta seguindo a súa trasectoria vital. Tamén queremos compartir con vos outra iniciativa. Tedes, como vichedes nas vosas cadeiras, un artigo escrito por Del Riego durante a Segunda República, ese tempo de luz, cando apenas tiña 19 anos, no que, como activista universitario, chama ao erguemento da cultura galega. Xa tiña claros os seus ideais cando a nosa terra publicaba no 1932 o texto Fiestra sobor da lingua galega. Agardo que gocedes desta xornada. E agora doulle paso á académica Fina Casal de Rei. Moitísimas grazas. Ola, moi bo día a todas, a todos. Antes de nada, en nome da Real Academia Galega, a quen institución que represento neste momento, e que, por certo, o propio Don Paco tanta volta lle deu cando chegou a presidente, pois quero expresar a gratitude a
Carmela Silva, aunque non poida estar aquí, polo convite, e tamén a María Ortega, pola mesma razón. Moitas grazas. Don Paco definíase a sí mesmo como executivo, consciente non só de que ideaba proxectos, senón que os poñía a andar, porque hai que é doado, pero facelo xa non é tanto, e el levábaos a termo. Pero este militante pola lingua foi sobre todo un xardineiro das letras. Dicía Paulo Coelho no prólogo de Brida que hai construtores e xardineiros. Os construtores construen e ao rematar paran, pasan xa outra cousa. Os xardineiros plantan, sementan e despois teñen que estar pendentes do que plantaron. É dicir, teñen que regar, teñen que arrancar as malas ervas, etc. Pero ven o medrar. Don Paco foi un sementador, un xardineiro das letras galegas, como sabemos, como xa se dixo moitas veces e sábese, foi un dos armadanzas, das persoas que idearon ese día. Pero el quizáis o máis, porque ideou, xa falou diso 30 anos antes, antes de aquel golpe de Estado coutara tantos soños, botara aqueles quilos de mala pintura por riba da nosa riqueza lingüística, literaria, histórica e mesmo da dignidade nosa como povo. Tal como ben explica Malores Villanueva e Farao de Novo na súa magnífica, biografía. Tanto non conviviu con el moitos últimos anos, pero non é Don Paco, evidentemente. Don Paco formou parte desa resistencia heroica dos que nunca se renden, male as durísimas circunstancias da posguerra, ata mesmo tivo que agocharse baixos pseudónimos ou mesmo ser unha persoa sen nome para poder seguir tendo voz, aunque non se soubese de onde viña. En certa medida é gracias a homes como a él e a mulleres que nós estamos aquí hoxe. E tamén gracias a esta xente que temos como poeta fundacional unha muller. E que esteamos aquí tres por casualidade agora, hai non tantísimos anos, era algo impensable. Miren, por favor, as fotografías que falan do pasado, da cultura, nosa e de calquera outra. É como se non existiramos, mesmo aínda facendo moitas cousas. E grazas a persoas como unha que vexo aquí presente, que se chama Monse Fajardo, pois axúdannos a coñecer moitas cousas de mulleres valiosísimas que non sabíamos, igual que moitísimos homes valiosos, por suposto. A longevidade deste xardineiro militante pola lingua permitiulle asegurar convencido todas as horas da miña vida dediqueillas a Galicia. O resto, o complementario, aclaraba el que era para vivir, para comer. Algo que, por certo, tamén soubo disfrutar como axiña comprobaremos. De feito, creo que ata agardaba alá na Fundación Penzol un babeiro que, cando estaba con Cunqueiro en París, comeran unhas ostras para non mancharse, pois puxerano, el gardaba todo, todo. Remato lembrando que o Día das Letras Galegas naceu coa intención de concienciar ao povo da importancia de preservar a lingua e a cultura nosa. Con todo, abonda con ollarmos arredor para comprobar que esta festa, hoxe por fortuna moito máis popular que nos comezos, implícanse moitas institucións, por exemplo, a Deputación de Pontevedra, pois segue a ter inda unha carga reivindicativa porque Galicia continúa a precisar máis militantes da lingua, como a Don Paco. Moitas grazas. Chegamos agora ao momento para coñecer mellor a Don Paco, a Paco, como lle adoitaban chamar as persoas próximas. E temos candanós a unha muller que lle serviu de caxate nos seus últimos anos de vida. Malores Villanueva, profesora, escritora, investigadora e parte da equipa da Editorial Galaxia e Padroeira da Fundación Penzol, coñeceuno ao final do camiño andado. Cada venres, durante 3 anos, xantaron xuntos na casa do autor e conversaban sobre todo o traballo inxente que desenvolveu por Galiza.
Malores fará para nós un retrato de, nas súas palabras, quen queimou a vida na construcción dunha Galicia dona de seu. Toma a palabra Malores Villanueva. Moitas grazas a todos e a todas por estar aquí este sábado. Por suposto, a quen me convidou, a María, a Deputación de Pontevedra de maneira extensiva. Pediroume algo moi difícil, por non dicir imposible, que en 30 minutos resuma 80 anos. Eu teño esta palestra preparada para unha hora, pero vou intentar resumila moitísimo, porque efectivamente logo a Deputación preparou esa degustación, esa papadela, como dicía Fina, para todos e todas nós. Entón, pois, eu veño aquí de aperitivo e dándolle paso pois a esa degustación que será fantástica. O día 17 de maio, que nos quedan 4 días, cúmplense 60 anos da primeira celebración do Día das Letras Galegas, como dicíamos antes. Eu iré desvendo imaxes, tampouco me vou a referir moitas a elas, pero ás veces ver santos e santas axuda, acompañan as palabras, non? Ese 17 de maio de 1963, como ben refería a Fina Casal de Rei, deciden dedicar o Día das Letras Galegas a unha muller, a Rosalía de Castro, a nosa poeta universal. Estes son algúns cartéis ou tarxetóns, nalgún caso, dos primeiros que se fixeron. E debemos, efectivamente, grazas a que Francisco Fernández del Riego entra en 1960 na Real Academia Galega. Aí o vemos do centro, non? A figura central. E dende o certo é que, ainda que a Real Academia Galega nacera en 1905, este foi o feito máis fundamental en todos eses anos. Realmente a Real Academia Galega na dictadura ten unha deriva pois escura porque se apagou, porque entraron persoas que nada tiñan que ver coa cultura e a lingua galega e polo tanto nada facían por ela, e vai ser coa entrada de galeguistas como Fole, como Del Riego, como García Sabel, como Cunqueiro, que pouco a pouco e a partir dos anos 50 e posteriormente nos 60 comecen a darlle un xiro á Real Academia Galega. Francisco Fernández del Riego nace aquí, en Vilanova de Lourenzana, Mariña Luguesa, no ano 1913. É un cativo, un pícaro, como dirían na súa zona, que é afortunado porque é dunha familia moi acomodada para a época. E dos 11 irmáns que son, todos e todas estudan. É algo bastante excepcional. E estudan grazas, por suposto, a seus pais, pero hai unha figura fundamental que é a avoa Dominica. E a avoa Dominica, que é unha muller, eu imagino que é excepcional, porque todos os netos e todas as netas a recordan con moitísimo agarimo, ela era a abandeirada de que todos os seus netos e todas as súas netas tiñan que estudar, que era fundamental que estudasen, e así foi realmente. Era unha muller que tocaba a guitarra, e que lles tocaba a guitarra os seus netos e netas coas cantigas galegas. E eu creo que iso quedou ecoando en todos eles, especialmente en Don Paco, que sempre gustaba de rematar as comidas festivas cantando, por exemplo, a miña burriña, como faría a súa avoa Dominica. Tiña que estudar, pero os estudos superiores de bacharelato superior non os podía facer en Vilanova de Lourenzá, porque
agora sí que hai un instituto, pero naquel momento non había instituto en todas as vilas e, polo tanto, a familia decide que vaya a Monforte de Lemos, os Escolapios, e aí vai seguir alimentando a súa curiosidade e o seu amor polos libros, porque ben é certo que na súa casa sempre regalaban os reis libros, que tamén é algo bastante excepcional para a época, e ali tiña, en Monforte de Lemos, descobre outra biblioteca enorme, e entón el lía e lía e lía, e os frades, cando apagaban a luz, el fíxose cunha candea para poder seguir lendo, ata que o descubriron, e entón quitáronlle os libros. Parece que tivo un profesor de literatura excepcional e que todo se encamiñaba para que el fose estudante de filosofía e letras, pero, igual que Castelao estuda medicina por amor ao pai, non? Por amor a familia que quería un fillo médico, el contaba que seu pai quería un fillo abogado. E entón, el dicía que seu pai nunca lle dixo nada, pero el sentiu esa débeda de estudar o que seu pai quería que estudase. E, finalmente, estuda Dereito. Estuda Dereito e fai o primeiro ano en Madrid. E é un ano fundamental, porque é o curso 30-31, polo que el, o 14 de abril de 1931 está en Madrid. Está en Madrid e vive escenas como estas, da Segunda República. E el aínda se emocionaba cando recordaba ese día, eses días, porque era todo un balbordo, unha alegría, a xente saía a rúas, na universidade el contaba que foran unhas experiencias maravillosas porque era unha universidade aberta, que os profesores universitarios impartían as aulas nos xardíns do campus para que todo o alumnado puidese asistir independentemente do que estaban a estudar. De feito, el asiste a clases moi diversas que nada teñen que ver coa abogacía e sempre contaba que un día de feito asistiu a unha clase de medicina coa mala fortuna que ese día tocou unha cesárea e case se desmaia e xa non lle quedaron ganas, pero si é certo que daba a conta desa idea da república, desa apertura, desa liberdade. E el, ali en Madrid, ademais, descobre, de alguna maneira, o galeguismo, polo menos a consciencia, porque en Madrid escoita como outras persoas se burlan do acento galego. Para el, iso, en lugar de ser algo que tome como negativo, el saca peito, el sente orgullo porque sí, ten un acento distinto, e que? Porque el é dun lugar distinto. E aí comeza toda esa reflexión de un neno de 18, 19 anos, que se atopa en Madrid, que se atopa con esa circunstancia e que é quen de ter a capacidade de non avergonzarse e de dar un paso adiante. Certo é tamén que xa nese momento se vai acompañando de lecturas, como por exemplo a Teoría do Nacionalismo Galego de Vicente Risco, que el di que vai ser unha lectura fundamental para el, nese momento en que está el xa dando os primeiros pasos de consciencia galeguista. E tanto é así, tanto vai influir, que cando volve a casa no verán, pois o 25 de xullo vai organizar un acto polo día, non? Polo día de Galicia, e aí o temos nesa foto. E nese acto, el primeiro invita a todos os veciños e a todas as veciñas de Vilanova de Lourenzá, e despois, ese día, o 25 de xullo, súbese ao balcón do concello e fai unha arenga galeguista magnífica para un rapaz de 19 anos que xa ten moi claro nese momento
que ten unha lingua que a él non lle transmitiran, porque él na súa casa, a lingua que lle transmitiran era unha familia acomodada, era o castelán. Son as cantigas da avoa dominica, estaba o galego, só nos xogos co resto dos rapaces estaba o galego. Pero él aprende o galego en Vilanova de Lourenzá e él volve de Madrid, sube a ese balcón e fai unha defensa da lingua e da cultura galegas. E ademais, pois, chama uns gaiteiros, contrata uns gaiteiros, él e outro estudante, neste caso de medicina, e izan a bandeira galega e fan unha festa rachada, como non podía ser doutra maneira. Como vos dixen, a avoa dominica e os pais, pero a avoa moi especialmente quería que todos estudasen, que todos e todas estudasen. Entón, cando chega o segundo ano, xa hai un irmán que se vai incorporar á universidade e os pequenos e as pequenas tamén os o bacharelato, elemental, superior. E para a familia xa se fai un pouco difícil ter a todos os fillos e as nenas desperdigados, non? Un en cada lado. Entón, deciden que se van trasladar xuntos, en este caso, van a facer a Santiago. Co cal, pechan a casa e o comercio que tiñan en Vilanova de Lourenzá e trasladanse, asentanse en Santiago no outono de 1931. E el, enseguidiña falo de días, porque xa temos localizado a través da prensa, a través de documentación, que xa só nuns días despois de chegar a Santiago, pois el está xa no Seminario de Estudos Galegos. No Seminario de Estudos Galegos chega da man do seu amigo Lois Tobío. Está na facultade e, ademais, na facultade vai ser un activista e un militante, porque él vai reclamar unha universidade en galego. Aínda poderíamos reclamar hoxe. Pero él, no ano 31, vai reclamar unha universidade en galego. Vai reclamar que haxa unha cátedra de lingua e literatura galegas. Había en Madrid e non había na Universidade de Santiago de Compostela. Vai reclamar que haxa materias específicas para Galicia, que non ten sentido estudar a xeografía de Andalucía. Ten sentido se previamente estudamos a nosa, pero non ten sentido estudar o mesmo en todas as partes. Ten sentido estudar historia de Galicia, non? E vai reclamar todas esas cousas, e vai na reclamar como activista universitario que foi, porque él era presidente da Asociación de Estudantes, tanto da de Dereito como da de Filosofía e Letras, porque tamén estaba matriculado na carreira, aínda que lle faltan un par de materias para rematala. E tanto é así que dous cursos despois, o alumnado vaino designar para falar na súa voz e abrir o curso académico, que foi algo moi, moi significativo, porque él volve diante dos catedráticos, do reitor, do alumnado, a reclamar o que vos estaba dicindo. E ali estaba Moralejo, que era un catedrático que lle tocaba falar como profesor, como catedrático que era, e parece que enfadouse moitísimo, tanto así que chega a abandonar o acto, e él foi sancionado, pero tiña tal apoio dos seus compañeiros e das súas compañeiras que finalmente non o expedientan, pero estaba, tiñan aberto para facelo, non? O sea que vai ter unha relevancia fundamental e ademais podese comprobar a través da prensa da época. Debía ser tal a sona de orador, porque él daba conferencias, aí o vemos nesa etapa universitaria nunha conferencia, que a súa muller contaba que ela e as súas amigas quedaban para ir a escoitalo.
E entón, pois que falaba en tal lugar, pois alá ían, porque tiña fama de moi bo orador. Ata que un día conseguiu que yo presentasen. E entón, pois, co tempo, ennoivaron, non? Pero iso dá unha idea da relevancia. Ela era unha estudante de farmacia, ou sexa que nin tan sequera eran da mesma facultade, pero el era moi coñecido no mundo universitario. E tamén vai entrar a formar parte do Seminario de Estudos Galegos. Ali vai coñecer o Otero Pedrallo, a Castelao, a compañeiros máis de idade, a Carballo Calero, a Fermín Bouzabrei, a tantas e tantas persoas, que a Filgueira Valverde, a tantas persoas que estaban no Seminario de Estudos Galegos, e aí o vemos nunha das actividades en Portugal do Seminario de Estudos Galegos nas que asiste Del Riego. Este é un recorte dunha revista portuguesa, está nun xornal, mellor dito. E aí vedes el nunha das súas palestras, e na outra unha coroza, non? Porque o Seminario de Estudos Galegos tiña un museo etnográfico, e isto vais a pagar nun minuto, pero a mí ainda me quedan uns poucos. A ver, e esa foto é duns días antes do 18 de xullo do 36, que a él lle piden para unha revista de Madrid posar, e él vai posar con desa maneira. Ben, e tamén en Compostela comeza a frecuentar a Ángel Casal. Ángel Casal tiña imprenta Nós, imprimía todos os libros de Otero Pedrallo, de Castelao, pero tamén imprimía a revista Nós, os xornais, todo o que tiña que ver co galeguismo, non? E Ángel Casal, ademais, os xoves, tiña unha tertulia, non? Como vedes aí nese debuxo no mostrador da súa imprenta. E aí acudía sempre Paco del Riego, xunto, por exemplo, o seu amigo Seoane. E van ser eles, por exemplo, os que corrixen os libros de Castelao antes de dalos á imprenta. Tanto cousas como retrincos. Aí vai aprender xa ese oficio de editor que despois vai desenvolver na editorial Galaxia. E tamén teñen xa un grupo político, o Grupo Galeguista de Santiago, que é anterior ao Partido Galeguista, e que no momento en que nace o Partido Galeguista, eles adírense, entran a formar parte, pero xa tiñan un grupo anterior. Cando entran a formar parte do grupo do Partido Galeguista, Del Riego vai asumir distintas funcións en distintos momentos, non? Segundo, Alexandre Bóveda lle vai dicindo, vai no requerir para que sexa secretario das Mocedades Galeguistas, el vai ser, logo vai lle pedir que volva para redactar, para ser un dos redactores do Estatuto de Autonomía, vai lle pedir que na campaña do Estatuto acompañe a Castelao nos mítins como a voz da xuventude. Nunha carta, Alexandre Bóveda dille que ele é indispensable para o Partido Galeguista, porque era o rapaz novo, pois con máis traxectoria, que eles vían pois con maior proxección. Lógicamente, pois iso todo trúncase. Hai unha entrevista xa en Democracia na que el di que Castelao estaba chamado a ser, e se non acontecese o que aconteceu, o primeiro presidente de Galicia. E eu sempre penso que se Castelao fose o primeiro presidente de Galicia, seguro no seu equipo estaría Francisco Fernández del Riego, porque sempre estaba acompañando en todas esas actividades, non? Aí o vemos, por exemplo, na homenaxe que lle fan a Castelao no ano 32 en Lugo, non? El xa vos dixen que acompaña as principais figuras nos principais mítins. É o designado polo Partido Galeguista para estar en Madrid no último mítin, no mítin do Teatro Alcázar, por exemplo, non?
xa sabemos que se vota o Estatuto de Autonomía, que sale refrendado, pero que o levan a Madrid, ¿no? E tamén sabemos que poucos días despois producese esa sublevación fascista. E claro, con todo o que vos acabo de contar, que é moi, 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 moi por riba polo tempo, pero sí que seguro xa vos dá unha idea de que cando se produce o 18 de xullo, el escóndese. El era unha persoa moi significada. Primeiro escóndese na casa familiar, el dicía que seu pai sempre tiña unha pistola en riba da mesa por si o viñan buscar, pero as cousas comezan a poñerse máis difícil e finalmente escóndese na casa duns coñecidos dos pais, non? As noticias son terribles, comezan a chegar, aí están, non? Camilo Díaz Baliño, asasinado, o primeiro dos... Bueno, eu falo para aí porque estou... Pero o primeiro dos cartéis, non? Castelao, pois, non estaba en Galicia e ten outro percorrido. O seu amigo Ángel Casal, asasinado. E claro, e moitos máis, polo que a familia dille e que tes que ir á fronte, e que non podes estar escondido ilimitadamente. E cando chaman a súa quinta, non? Pois ao final, el vai sabendo pois casi que un reo, e el conta como ao principio, pois, fai traballos forzosos, mandaban o carrexar pedras, mandaban o limpiar os retretes, e dicir, bueno, era quen era, estaba ali, pero non era dos deles, non? El conta como un día convócanos na Praza do Obradoiro e teñen que rematar co saúdo fascista, e el, como mira que hai tanta xente, pois fai así o parvo, non o fai, e de repente o que sente unha labazada na cara, cruzanlle a cara, non? E claro, todos estaban vixiados, non? E dase conta que a súa vida corre perigo. Pasa por diferentes puntos, porque ele está na fronte de batalla. Un deses puntos levaos a Salamanca, por exemplo, aí está esa fotografía, e está escribindo uns folios. Eses folios este ano publicáronse o seu diario da guerra. É un diario tristísimo. Non hai nada de batallas, de nada militar, non? Nese diario. O único que hai son preguntas como que fago aquí? Que fai un home, que é un home nesta situación, que el di que non é nada, e as palabras son de profunda tristura, non? Esta foto tamén en Salamanca, a mí fai moita gracia, porque el vai cos zocos, non? É curioso. E fixade vos, escríbelle o reverso, non? Da fotografía, e fixade vos as palabras que lle manda a súa muller: pena, tristeza, amargura, esquecido, angustia, oprimido, delirio, todo vocabulario que utiliza é o mesmo que imos atopar nesas follas, non? É un vocabulario de tristeza. Salva a vida, que xa é moito, despois de 3 anos na fronte, outros compañeiros non tiveron esa sorte. E claro, chega a Compostela, e chega a Compostela sen traballo, porque el, os pouquiños días de... iso está na prensa, non? Xa está apartado do seu posto de profesor de Dereito na universidade, polo tanto, depúrano do seu cargo, inhabilítano para impartir docencia, co cal tampouco fora da universidade pode exercer, aparte de que vai pagar unha multa, non? Ten que pagar unha multa. Santiago é unha cidade pequena, segue a ser pequena agora, naquel momento
pois tamén o era, e él era unha persoa moi significada, como acabo de contar, polo que entende que Santiago non vai topar traballo, vai ser imposible. E pídelle ao seu amigo Valentín Paz Andrade se lle bota unha man. E Valentín Paz Andrade dille que vaya ao seu despacho en Vigo, con tan mala sorte que ese día prenden a Valentín Paz Andrade, pero eran circunstancias, non? Nese despacho de Policarpo Sanz, no que comeza a traballar, todos os días, durante un tempo, sonaba o teléfono, e ao descolgar ao outro lado do fío, alguén preguntaba: «Usted sabe que vive con permiso del enterrador?», e colgábanlle. Sabían onde estaba, non? Él comeza a reconstruir como pode a súa vida, traballando en moitas cousas. Él decía: «Eu fixen de todo», porque os cartos non lle chegaba. Cando chega a Vigo, él di que él só come unha vez o día. Aquí hoxe temos unha degustación, porque dixemos que a él gustáballe moito a boa mesa. Pero houve un tempo en que só podía comer unha vez o día. Quedaba con Carlos Maside e ían a unha tasca donde puñan un día un guiso de carne, outro día un guiso de peixe, con tres anaquiños de pan con barolo. E iso era o que él comía durante un tempo, él e Maside, non? Non chegaban os cartos para máis. Comeza a colaborar con revistas, non? Con Industria Conservera e con Industrias Pesqueras, vai no facer durante varias décadas. E aí introdúcese nese mundo do mar, que vai ser outra das súas facetas importantes, non? O que máis lle gustaba era dar clase, porque él non era un abogado por devoción, xa volo contei, non? E ademais, el dicía honestamente que non era un bo abogado. Non lle gustaba ir aos xuizos, non se sentía cómodo. Entón, comeza a preguntar si lle dan posto de profesor, pero claro, él estaba inhabilitado, polo tanto, dicíanlle que non, ata que chega a un colexio ou mezquita donde había un director franquista que era militar. E entón, debeu ter menos medo e dixo: «Ben, vou te contratar. Imos poñer no cadro de persoal Francisco Fernández». Hai moitos, non era sospeitoso, e debaixo poremosche coronel. E entón, ninguén vai sospeitar. Él era militar, non? Ninguén vai sospeitar dun militar. E así foi. E foi a súa primeira oportunidade. E tamén preparou o alumnado, que do outro colexio que lle dixeran que non, chamárono, porque o alumnado tivo resultados excelentes. E dixeron: «Home, se non mezquita non pasou nada, pois ímolo contratar tamén aquí». E aí comeza un pouco a sacar a cabeza, a volver a docencia, que a él era o que realmente lle gustaba, gustáballe moito, aparte de facer revistas. Fixo revistas de reloxos, fixo revistas de farmacia, fixo revistas de pesca, como miramos antes, de deportes, de todo, fixo un pouco de todo, todo para o que se requería estaba él disposto. E tamén fixo funcións de abogado. Das cousas que se lle daban ben eran as negociacións. E de feito, cando en Citroën, xa máis lonxe desta época das imaxes, porque Citroën instaurase despois, pero cando en Citroën non se chegaba a acordos entre a patronal e os traballadores, mandaban a don Paco a que fixese ese labor, non? Os seus irmáns, que eran os verdadeiramente abogados do despacho, pero para determinadas funcións mandábano a él. Cando consegue recompoñerse, volve a pensar en como reconstruir o partido. Era moi difícil, eran os anos 40, era o ano 43, pero eles tiñan a esperanza de que o réxime non se establecese.
ata que prenden a Ramón Piñeiro e entón danse conta de que se están xogando a vida. Por outra banda, a dictadura parecía cada vez máis asentada e o que vai facer el é enterrar toda a documentación no Castro, no Monte Castro, porque ali vivía súa nai. Todo o mundo lle decía que a queimase, pero él, como decía Fina antes, gardaba todo. E gardou nunha maleta esa documentación e eu creo que aí tamén gardou todas as súas ilusións políticas, porque realmente él está na fundación do PSG de Beiras, non? Coñecido no ano 63, él está na fundación do partido. Hoxe Beiras publica un artigo en Nós sobre iso, por exemplo, non? Como él estaba ali e vai a estar ata entrada a democracia, pero é certo que él xa considera cando chega a democracia que xa pasado 60 anos, que xa é tarde, que o seu momento xa pasou, que agora era tempo pois dos Beiras e compañía de Bodaño, que tamén estaba no partido, de outra xente, dos novos, e él dá un paso atrás. Cando a democracia chega, tamén vai publicar esas cartas con Castelao, cos exiliados, que están nese libro que gardara na maleta. E aí céntrase entón no labor cultural, que quizáis a súa faceta máis coñecida, non? Ele sempre dicía que o labor cultural era outra maneira de facer política. Non podía facer meetings, non podía escribir de política na prensa, porque había unha dictadura, pero facer cultura galega no ano 50, no, nos anos 60, era política. Ele sempre defendía iso, non? Comeza a publicar, claro, xa non de política, de cultura. E por que de cultura? Porque él era consciente de que as novas xeracións que naceran xa durante a guerra ou na posguerra non coñecían absolutamente nada da nosa cultura. Non sabían que houbera unha época medieval na que tivemos a Martín Kodax, a Mendiño, toda un esplendor literario. Non o sabían, pero tampouco sabían do rexurdimento e tampouco sabían da xeración nos. El sempre conta que cando publican Os vellos non deben de enamorarse e mandan un exemplar ao Xío Novoneira, que está no Caurel, que era un rapaz novo, pero un rapaz interesado pola cultura, o Xío Novoneira mandoulle unha carta preguntando quen era Castelao, quen era aquel escritor que non coñecían e que para o seu ver entendía tan ben o pobo galego. Non sabían nada. E iso é o que el vai dedicar o seu labor cultural. Para iso, crea a Editorial Galaxia no ano 50 con outros compañeiros. E aí está a foto de antes a que se refería Fina, non? A moitas desas fotos, que, bueno, é unha foto mellorable, verdade? Así as mulleres aí postas e eles detrás, pero bueno. Eles sacan adiante a Editorial Galaxia nunha época moi, moi complicada. Nunha época onde lle van censurar, por exemplo, a colección Grial, onde van ter moitas dificultades para publicar moitos libros, non? Del Riego era íntimo amigo de Cunqueiro, é a persoa que o convence para que volva a publicar. Se non existise Del Riego, posiblemente faltaríannos moitas das obras de Cunqueiro. Cunqueiro ten recoñecido que grazas a él volve a publicar en galego, porque era moi teimudo, dicía tamén na presentación María, e él escribía día tras día cartas dicindo tes que volver a publicar, tes que volver a publicar. E un día mándalle un capítulo do Merlín e Familia e vaille pedindo outros máis. E aí temos nesa época as grandes obras narrativas de Cunqueiro.
falaba fina do babeiro. O babeiro era, foi en Londres e foi nesta viaxe que temos das fotos. Estas fotos son da viaxe que fan a Londres, non? E aí ese babeiro cando comeron a langosta. Se non existise del riego, pois o mellor, non sei, pero tardaríamos ou teríamos da outra maneira a longa noite de pedra de Celso Emilio, porque é del riego o que crea a colección Salnés e é del riego o que lle pide a Celso Emilio os poemas. Celso Emilio publicara O soño sulagado anos antes e non tivera moita repercusión e él estaba un pouco amolado e non quería publicar. E del riego insístelle en que lle dea os poemas e leva un feixe de poemas, uns escritos e outros mecanoscritos que del riego vai seleccionar, vai ordenar e vai titular nese poema fantástico que seguramente todos e todas coñecemos de Longa noite de pedra. El dille a min gústame ese poema e así o titula e vai lle dar cabida ás novas xeracións, a Ferrín, a Xoana Torres, a María Xosé Queizán. E aquí tamén se falou de que foi un home ponte co exilio. Aí o vemos en Buenos Aires, no Teatro Gran Rex, collen 4.000 persoas. Estaba cheo o 25 de xullo de 1954, cando vai a Buenos Aires, porque consegue por fin o pasaporte, e ali énchese de galeguidade. A volta préndeno, e cando estivo, pasou uns meses, pero foi por esa viaxe. Préndeno e é cando estivo na cadea en Pontevedra, non? Cando vai a Buenos Aires, insta os novos, neste caso a Neira Vilas, que vemos aí, a que creen algo para difundir os libros galegos. E Neira Vilas colle esa luba e funda Follas Novas, que é a distribuidora en Buenos Aires dos libros galegos, que tamén fixeron un labor excepcional, Neira Vilas e Anísia. Aí son outras fotos, honrando a Castelao, en Chacarita, pero dime que teño que ir máis axiña, así que vou. Escribe, pois, moitísimos libros, como vos dicía, con esa idea fundamental de dar a coñecer pois a escolma da poesía galega, Letras do noso tempo, Ánxel Casal, de dar a coñecer toda a nosa cultura e toda a nosa literatura. Publica a Historia de la Literatura Gallega no ano 51 en castelán. Original está en galego, pero non lle deixan publicar en galego e teno que traducir. Por iso vos aparece aí Historia de la Literatura Gallega. E no ano 63 fundase a Fundación Penzol, que vai ser o seu proxecto quizáis máis querido, nesa idea de gardalo todo, nesa idea de que haxa unha biblioteca galega ao dispor de todos e todas nós. E no ano 63 dirixe a revista Grial, unha vez que conseguen esa autorización, aí cumplíanse 40 anos e está soplando as velas. E no ano 63 tamén se celebran as Letras Galegas. Poño esta postal porque, claro, no ano 63 a celebración non foi como a da agora, pero a celebración chegou a Buenos Aires. O 17 de maio de 1963 está en Vedes, a Irmandade Galega de Buenos Aires, celebrouse o Día das Letras Galegas nas principais cidades galegas. Buenos Aires era a cidade galega con máis galegos, non? Na Argentina, pero de seguro naquel momento había máis de 300.000 galegos en Buenos Aires e celebran o Día das Letras Galegas porque Don Paco era un home ponte, era un home ponte co exilio, era o ministro de Asuntos Exteriores, como ben dís, e aínda que a celebración do Día das Letras Galegas aprobárase un mes antes, aínda non, son capaces de que se celebre en Buenos Aires. E iso dá unha idea do executivo, como dicía Fina.
Despois chega tamén a presidente da Academia, xa con máis de 80 anos, para cambiala, para comezar a digitalización dos fondos, para cambiar os estatutos que non se cambiaran dende 1905 e que falaban dun presidente vitalicio que él muda. O presidente agora só pode ser de 8 anos en 2 mandatos. El só vai estar un. Chegoulle para mudar a Academia. E xa chegou ao final. E quería vos contar, non, que ademais de todo iso, pois, e hoxe moi especialmente, era unha persoa que disfrutaba moito do seu tempo de lecer, do seu tempo cos amigos. Aí era socio do Celta, gustaba llevedes unha boa festa. Hoxe estaría moi contento deste acto. Aquí atrás está Celso Emilio. Gustáballe cantar, gustáballe a praia, gustáballe un bo xantar, non? Dicía Otero Pedrallo que él seguramente comera 8 barcos de robaliza, 7 de pescada, 6 de outras especies, incluídas xouvas e chinchos, non? Algo así dicía Otero, falo de memoria, pero para que vos fagades unha idea. E gustame rematar, e comía sempre de postre, e está aquí Salvador, as cañas que Salvador Cervantes lle levaba de Pontevedra. Eran as cañas, o doce que máis lle gustaba, e o encargado de levarlas era Salvador. Aquí está o seu ben máis prezado, que é a súa biblioteca, arquivo e pinacoteca, o que máis el quería, que está para todos vos aberto sempre que o desexedes, donouno. E para el era moi importante dicir isto, donouno. Non o vendeu. Estaba valorado no seu momento día prensa en 50 millóns de pesetas. El só tiña un apartamento en no que ora é Praia América, non? Que comprara cos seus irmáns, e para sufragar a súa vellez, que foi longa, vendeu-no. Era o único que tiña, porque ele non conducía, non tiña coche, e en Vigo sempre viviu de alugueiro. E comezara a cotizar aos 60 anos, despois de traballar toda a vida, en 1972, cando asume a dirección de artes gráficas, e vende o seu apartamento para sufragar a súa vellez, pero dona a súa pinacoteca, a súa biblioteca e o seu arquivo ao pobo galego, porque era unha maneira de non traizoarse. Sempre o dicía, se eu vendo o meu legado, iso sería traizoar todo o camiño que eu levo andado de amor, de servizo a Galicia, que foi o único que o moveu en todos eses anos de vida. Dicía que quería morrer co puro nas mans e os pés na pensol, e case o consegue. Na Casa Galega da Cultura en Vigo está a Fundación Pensol e está a súa biblioteca arquivo, que é dunha riqueza extraordinaria. Sen dúbida é a biblioteca galega de fondo privado máis importante do mundo, porque el gardaba todo, e non só gardaba, senón xestionaba. Xestionou para que parte da documentación de Castelao estea na Fundación Pensol, que a de Otero Pedrallo estea na Fundación Pensol, que a de Cunqueiro estea na Fundación Pensol. Polo tanto, ese tamén foi un labor extraordinario. En vida, como tivo moitos anos aínda de democracia, eu creo que recibiu case todos os recoñecementos. Foi o primeiro doutor honoris causa da Universidade de Vigo, a Medalla de Galicia, todos. Ele sempre dicía, a mí sempre me dan os premios que non teñen remuneración, teño-os todos. Pero ele apreciaba moitísimo todos eses premios que viñan de asociacións. Nunca dicía que non a nada. Eu sempre conto, xa para rematar, e agora de verdade, que el facía o grial,
ou facía calquera outra revista ou outro libro. Eu creo que con o mesmo cariño que facía os almanaques aqueles que nos regalaba dos cementos Cosmos, que seguramente eu non sei, pero el sempre dicía, cando eu deixe de facelos, sairán en castelán, pero mentras eu os faga, van sair en galego. E todos os anos, non figura en ningún sitio, pero todos os anos os almanaques facía os el, buscaba unha temática, os faros, as bolboretas, o que fose, e puñalle pois un texto. E facíaos. Fixádevos, e era presidente da academia, era tantas cousas, e facía aqueles almanaques, porque dicía iso, se eu os deixo de facer, seguro se fan en castelán. Non había nunca unha empresa pequena para a nosa lingua e para a nosa cultura. Todas as empresas eran importantes. A entrevista que lle facían os nenos do colexo, que ten nas revistas escolares, porque ten as gardadas, hai centos de entrevistas a unha revista no Faro de Vigo ou donde fose. Todas eran importantes porque todo era cultura e lingua galega. E iso foi a súa vida. Moitas grazas.